Ola, imos comezar unha serie de clips curtos para distinguir palabras nas que habitualmente temos dúbidas ou utilizamos de maneira incorrecta. De acordo? A primeira vai ser para distinguir percorrer de recorrer. Moitas veces utilizamos para expresar que queremos cubrir unha distancia entre dous puntos, recorrer. E recorrer é un castelanismo, porque como podemos ver na nosa pizarra, percorrer é cubrir unha distancia entre dous puntos, polo tanto, facer un percurso, de acordo? Pero recorrer é presentar un recurso, que se cadra algúns preguntades, e que é un recurso? Pois un recurso é un trámite legal que habitualmente un abogado fai no noso nome. De acordo, un abogado sabedes que é un tipo con unha pinta moi semellante a esta, aínda que no noso país afortunadamente hai tempo que deixamos de obrigalos a levar unhas perrucas ridículas como todavía se conservan noutros lugares. Entón, lembrade que o que tedes que distinguir é recorrer, que é presentar un recurso, pero non é cubrir unha distancia. Cubrir unha distancia é percorrer. Polo tanto, eu percorro a distancia até a miña casa en bicicleta, pero recorro a sentencia que me obrigaba a presentarme ante o xulgado o día 15 de cada mes. Espero que con isto vos quedara claro e que agora non teñades esa confusión.